Encántame ir de acampada. É moi divertido. Sí, a min encántame estar rodeada de natureza. Esa é a Osa Maior. Esa é Aries. Esa é Hércules. Vaya, Rafa, vexo que sabes moito de estrelas. Ai, Fante, como se nota que non fuches unha xove xirafa exploradora de pequeno. No manual regulamentario hai un capítulo enteiro dedicado ás estrelas e ás constelacións. Ese tema apaixóname. Normal. Ti sempre estás coa cabeza nas nubes. Nina xa está dormida. É hora de que todos durmades. Mañá temos moitas cousas que facer. Boas noites. Boas noites. Caramba, Nina, vaya ronquidos. Retiro o que dixen onte. Dormín fatal. Eu tamén boto de menos a miña cama. Pensaba que as xoves xirafas exploradoras sabíades adaptarvos á vida de campo. E eu pensaba que as ovellas eran menos impertinentes. Fante, onde Fante? Nina ten razón. Onde está Fante? Ei, rapaces, vide, tedes que ver isto. Chumasi des. Vaya! Oh, e isto que é? Isto é... Xo sei! É un ovo dun animal. Un bichiño parecido a un paxaro, pero con rabo de lagarto. Ten máis cores que o arco da vella. Son moi vistosos e fan unha extraña danza á hora de aparearse. Son moi medorentos e por iso buscan sitios apartados para facer un foxo enorme e poñer os seus ovos. Cando naza o poliño, os seus pais coidarano e ensinaranlle a cazar ratas, lobos, burros e outros animais pequenos. Só nos queda esperar uns instantes e saberemos se é macho ou femia. Tes moita imaginación, linda. Pero lamento dicirche que isto non é así. Isto é un... Xa sei. Que ocorre, Nina? Nina sabe, é bebé monstro con fame. Come todo. Moi malo. La teta, la teta. Ñam. Monstro morre. Fin. Non, Nina. Non é iso tampouco. Vedes, isto que temos aquí é o que chamamos comúnmente un... Tótem máxico. Pero que dis? Como vai ser isto un tótem máxico, Tutu? Moi sinxelo, Fante. Mira, o noso val está agochado da humanidade grazas a un tótem máxico que unha raíña moi sabia guardaba no seu palacio. Pero a súa cuñada mala, fea e coxa destronouna. Esta mandou os seus esbirros xabarís que agocharan ben o tótem máxico para que ninguén o atopase. Cando había outra raíña, mandou os xabarís polo tótem máxico para que llo devolvesen. Pero cando foron por el, eran incapaces de recordar onde o agocharan. Por iso os xabarís están todo o día revolvendo a terra con nariz, porque buscaban isto, o tótem máxico. Por favor, parade xa. Quen vai creer todas esas parvadas? Atención, Rafa vai nos desvelar o segredo. Por suposto, a resposta é moi sinxela. OVNIs. Nalgunha parte do cosmos hai un planeta habitado por seres extraterrestres que se fan as mesmas preguntas ca nós. Quen somos? De onde vimos? Por que é san comer froita e non o é tomar chocolate? Pero un bo día, o mesmísimo rei alienígena reuniu a todos os seus xefes de estado para programar unha expedición arriscada e ir en busca de vida noutros planetas. Os militares non quixeron saber nada do tema. Preferían invadir o país do lado, que estaba construído a base de pizza. Pero o rei finalmente atopou o apoio que necesitaban os científicos. Inventaron así unha nave que era capaz de viaxar polo espazo. Tiña 2 adegas de carga e espazo para 6 tripulantes, 3 rapaces e 3 rapazas. Aliens valentes que surcaron o espazo ata chegar ata aquí. E podes explicarme como caben aí dentro 6 tripulantes e 2 adegas de carga? Evidentemente estamos falando de seres moito máis baixiños ca nós. Isto non é un ovo, nin un tótem, nin un anaco de galleta, nin moito menos un alienígena. Non é máis que un pequeno meteorito. Un meteorito? Así é.
Un meteorito é unha pedra enorme que vai flotando polo espazo. Ás veces, atópase con planeta no seu camiño. Como o noso planeta está recuberto polo aire da atmosfera, o normal é que os meteoritos máis pequenos reboten e se afasten noutra dirección. Pero se o meteorito é o suficientemente grande, pode atravesar a atmosfera. Pero cando isto pasa, o meteorito empeza a arder e reduce o seu tamaño. E moi poucas veces o meteorito é tan grande que cruza a atmosfera sen desintegrarse de todo, e así é como chegou este anaquiño do espazo ata aquí. Pois eu preferiría que fose o ovo dun animaliño. Pois a min gustábame máis a idea do tótem. Nina gateta. Eu non quero estragar a festa, pero o día que veña visitarnos a súa majestade alienígena, recordaredes este día e diredes: canta razón tiña o tolo de Rafa. Oh, Sorolla, como me gustan as túas pinturas. Hai tanta arte nas túas pinceladas, tanta vida nos teus cadros. Bos días, linda. Hola, Rafa, que fas por aquí tan cedo? Hai un par de sábados que quedo cuns amigos de Fante que van debuxar pola cidade. Chámanse debuxantes urbanos. Vas debuxar cos Urban Sketches? Iso é fantástico. Non sabía que che gustase debuxar. Ai, linda, as xirafas temos un sexto sentido para desenvolver a esencia da beleza sobre o papel. Sí, xa. Podo ver algún debuxo teu? Agora non teño ningunha a man. Como que non? É ese bloque que tes aí? Este está baleiro. Ia empezar a debuxar nun anaco. Xa. É porque non me debuxas algo? Non sei, é que así, en frío... Non creo que iso sexa un problema para unha xirafa pintora como a ti. Veña, está ben, pero prepárate, porque vas ver algo alucinante. Listo, aquí o tes. Rafa, como fixeches isto? Xa cho dixen, levo no sangue. Sinxelamente pecho os ollos, deixo falar a miña mente e os meus pezuños tradúceno en pinceladas. Rafa, este debuxo é unha maravilla. En serio? En serio? Cantos poderías facer nun día? Uf, unha dúcia polo menos. Rafa, ocorreuseme unha idea. Vou converterte nun pintor famoso. Fantástico! E como pensas facelo? Ti faime 12 para mañá. Eu prepararei unha exposición para que a xente vexa os teus cadros. Xenial! Morro de ganas por empezar. Pronto a xente verá o teu nome entre os máis grandes da pintura. Velázquez, Picasso, Manete, Kandinsky son nomes de artistas que xa coñecemos. Son os pintores que todos estudan para ser algún día como eles foron. Cubismo, realismo ou impresionismo, surrealismo, arte pop ou arte abstracta. Son os estilos que eles utilizan ao pintar sempre todos los cadros. Agora é Rafa o que pinta, destaca con estilo propio e moito talento. Cos seus pinceis e as súas mil cores, el converterase nun pintor e triunfará. Parabéns, Rafa. Este cadro encántame. Moitas grazas, Tupa. Ese día estaba inspirado. E en que te inspiraches? Era unha semana dura no colexio. Todo o mundo sabe que as matemáticas non son cousa de xirafas. E por aquel entón tiña un montón de exercicios pendentes por facer. Así que pensei, como me gustaría queimar o libro de matemáticas. Pero enseguida dixen, non, Rafa, ti estás moi por riba de sentimentos banais como ese.
Mellor baleira os teus sentimentos nun debuxo. Así foi como naceu esta gran obra. Asombroso. E como a titulaches? Almorrás. Vaya, Linda, fixeches un bo descubrimento. Non sabía que Rafa fose tan bo. Sí, a verdade é que teño un olfacto especial. As ovellas como a min somos capaces de percibir o talento a kilómetros de distancia. Nina talento, Nina talento. Non, Nina, ti non cheiras a talento, cheiras a galletas. Podemos levar un cadro. Non! Que fas? Os cadros non se poden tocar. Ademais, este xa está vendido ao Guggenheim de Bilbao. Os do Museo Reina Sofía veñen mañá por eses dous. E os do MoMA de Nova York acaban de comprar outros 3. Veña, Nina, aquí só estorbamos. Que pasou, Linda? Tutu e Nina enfadáronse porque non entenden a nosa arte. Estás segura? Are you sure? Porque non é iso o que vimos nós. O que ocorre é que son un artista adiantado ao meu tempo. Así é. O meu traballo é facer que a xente valore a súa obra. A arte é moi necesaria, pero hai cousas máis importantes que un cadro. A amizade, por exemplo. Friendship, for example. Rafa, creo que nos pasamos. Igual tes razón. Pero creo que xa sei como arranxalo. E o MoMA comprou unos 3 máis. Nina Butofi. Tes razón. Hola, rapaces. Imos dentro, Nina. Apesta a arte por aquí. Sí, Linda cheira malate e a gateta. Non, esperade. Linda e eu fomos uns arrogantes. A fama subíusenos á cabeza e esquecemos o máis importante, a amizade. Por iso vos fixen o meu último cadro. Tachan! As 4 estrelas somos nós. Quería expresar que cando estamos xuntos temos o mundo aos nosos pés e podemos facer calquera cousa. Da Batista. Sí, Rafa, que profundo. É un cadro precioso, Rafa. Seino, é a cúspide do meu período rosa.